Maldito galo. Cada día cantas peor e máis cedo. Lupo! Ao longo da nosa vida construímos historias que guardamos na memoria. Hai anos guardei unha historia. As historias veñen en caixas e viaxan en tren. Así que un día a historia de Lupo chegou nun tren. Aquí chega a historia. Non, é o tren. ¡As 12! ¡As 12! ¡As 12! ¡As 12! ¡As 12! E que pasa ás 12 que xa non me lembro? Escoita. Ás 12 en punto de cada mañá, o señor Lupo acende o seu gramófono que escoita ópera. Cinco minutos tarde, Tulún. A unha función nunca se pode chegar tarde. Lupo, por que sempre escoitas ópera? Ai, contareiches a historia. E ti, como te chamas? Come castañas. Eu as como e ti as apañas. Pero que pavero este rapaz,